dicir agora porque mira que non teñen historia, que orgullosos estamos da agrupación folclórica Colexiata do Sar, porque son 40 anos de vida, que é moitísima vida. E imagínense, ao longo de todos estes anos cantos logros conseguiron, e un deles é ben curioso porque era polos anos 80 que había un programa na televisión española que se chamaba Gente Joven, e ali foron os da Colexiata do Sar e gañaron o segundo premio nacional de baile regional. Ben gañadiño, ben justificado estaba. E nos orgullosos de telos hoxe aquí, porque ademais é que nos traen unha peza recollida na parroquia de Castrofeito, alá polo Concello do Pino, que pois tráenos ese cortexo que o home bo bailador pois presume diante da moza a que quere enamorar. Vamos alá coa muñeira de Castrofeito interpretada pola agrupación cultural Colexiata do Sar. Forte aplauso.